Da Diputación, alcaldes e alcaldesas e outras autoridades, moitas gracias por vir. Recollendo testemunha de José Ramón, o presidente do Consello, creo que todos sacamos a conclusión de que o viño de Valdeorras nestes momentos está nun punto de éxito. Para comprender ese éxito hai que botar un pouco a vista atrás, non? Eu vou fixar un pouquinho nos pioneiros que levaron a que o viño de Valdeorras hoxe este nun momento puxado. O primeiro pioneiro que quero mencionar e ao que lle debemos estar todos agradecidos nestes momentos de 25 aniversario da Feira do Viño era José Núñez. Foi José Núñez, un médico republicano que vivía nesa casa que temos aí e que foi quen, despois de investigar, formarse e loitar, conseguiu ganarlle a batalla a filoxera que arrasou cos viñedos de Valdeorras a finais do século XIX e principios do século XX. Foron prácticamente o 90% dos viñedos mortos. Valdeorras quedaba sin cepas, quedábamos sin viño, que horror só pensado, non? E bien, produto da súa investigación e da súa formación e cualificación, trouxo a inserte de vida americana que deu salvación a este sector vitivinícola en Valdeorras xa daquela. O segundo momento pioneiro para min foi os anos 80 do século XX, cando aquel proxecto de recuperación dos viñedos de Valdeorras recolleu testigo de innovación, de formación e de investigación e apostou nun momento clave, ademais, porque eran os momentos previos á entrada de España na Unión Europea, na Comunidade Europea daquela, apostou por reconvertir ese sector tendo como objetivo a calidade. Foi difícil aquela recuperación, especialmente da uva do Godello, foi difícil porque houve que vencer moitas inercias recalcitrantes, houve que cambiar o modelo productivo e abandonar ese modelo productivista de moita produción para buscar a calidade. Non foi fácil ese proxecto, pero é o proxecto que nos trouxo a nós hasta aquí agora. E é o proxecto que agora as adegas están seguindo, porque agora mesmo o sector do viño de Valdeorras cada ano nos sorprende con novas referencias, con novas armonías de combinación de variedades, novas propostas de traballo en bodega, maduración, fermentación e tamén de traballo en viña, e cada vez máis novas propostas de comercialización que fan deste viño, deste sector, un sector cada vez máis exportador. De tal maneira que estes agradecementos non só nos trouxeron hasta aquí, sino que garantizan que ese éxito ten futuro. Ten futuro porque os adegueiros e viticultores recolleron ese testemunho. E ese modelo é o que tamén o goberno apoia na negociación das políticas agrarias en Bruselas. Un modelo sostible, un modelo de innovación e un modelo de vitivinicultura de calidade. Para conseguir que ese éxito do pasado, estou seguro que así vai a ser, sexa tamén un éxito do futuro. Gracias.